O mercado central da Magdalena en Ferrol nota unha baixada considerable nas ventas por mor dos festivos destes últimos días, pero nestes meses estivais seguen sendo os turistas os que máis demandan os produtos do mar, sobre todo o marisco, a pesar da subida de prezos que experimentan estas datas. Hoy tengo almeja babosa de 16 euros de la zona de Mugardos, percebe muy rico de la zona de Cobas a 21 euros el kilo, berberecho a 8, centola francesa a 13 euros el kilo, buey francés a 8 euros el kilo y mejillón de aquí también a 3 euros el kilo. Mira, tienes el percebe pequeño a 20, a 30 el mediano y a 40 el grande. ¿Y el pez que tenemos por aquí? Pues mira, la almeja 18, la cigala 25, la zamburiña 7 euros la bandeja y la mincha 8. Pues el percebe, sobre todo percebe y después la nécora, es lo que más se vende. Pero os ferroláns tamén se animan e apostan polo marisco, sobre todo polo percebe e pola meixa, o igual que os turistas que chegan á cidade. María Pin, unha das comerciais do mercado de Ferrol, danos unha receita para preparar tortilla de berberecho, toda unha delicia. Tortilla de berberechos. ¿Una tortilla de berberechos? Sí. Mira, coges un par de huevos y los bates. En un recipiente aparte tienes que abrir el berberecho al vapor, un chorrito de agua y dejas que se abre y listo. Lo quitas de la concha, lo mezclas con el huevo batido, te haces una francesa y listo. Agora os comerciais do mercado central da Magdalena esperan que a costa de setembro non inflúa moito máis nas vendas, xa que esperan que agosto continúe sendo un bo mes e recuperarse así dos malos resultados que acadaron en xuño e xullo. Coñécense co nome de correntes mariñas os desprazamentos verticais e horizontais das masas de auga. De todos os elementos que as provocan, ventos, diferencias de temperatura e salinidade, son os ventos os que teñen maior influencia na configuración da circulación xeral das augas a nivel do conxunto dos océanos. Os ventos determinan o sentido xeral da circulación das distintas correntes, que no hemisferio norte circulan no sentido das agullas do reloxo e no hemisferio sur no sentido contrario. A importancia das correntes na configuración das características climáticas mundiais é fundamental. Inflúen nas características biolóxicas das zonas mariñas próximas, xa que supoñen unha regulación vital da temperatura da auga e a chega de nutrientes. A corrente do Golfo, que inflúe no clima e na productividade pesqueira das costas galegas, constitúe o circuito máis longo e caudaloso do mundo e dá lugar a unha das maiores despensas mariñas. Terranova e o noroeste europeo, no punto de encontro das súas augas quentes coas frías do Ártico, son os bancos de salmón e bacallao máis productivos do planeta. Ademais, a corrente é fundamental polos seus efectos climáticos sobre a costa occidental de Europa. Nin Galicia nin a cornisa cantábrica manterían temperaturas tan suaves de non ser por un ramal de corrente que penetra ata o Golfo de Vizcaya. A costa atlántica europea está baixo a influencia directa da corrente do Golfo, que determina non só o seu clima, senón tamén a produtividade pesqueira das súas costas, nas que Galicia está incluída.